Hoxe tivo lugar a presentación oficial de Alimagro, a quinta feira do agro da Limia, e da quinta feira de comercio Prolimia, que terá lugar os días 30, 31 de agosto e 1 de setembro. Para facilitar a celebración conxunta destas dúas feiras, a organización decidiu ampliar a zona de exposición da tradicional Feira da Pataca, instalando os stands nunha gran carpa exterior, mentres que a Feira do Comercio terá lugar dentro do pabillón. Ademais, no Parque do Toural instalarase a exposición de maquinaria agrícola. Este ano espérase un récord de afluencia ao combinar ambas celebracións, o que permitirá potenciar unha gran fin de semana en beneficio tanto do sector agroalimentario como do comercial. A aposta conxunta reflicte o compromiso decidido polo sector primario, así como polo comercio local, promovendo unha economía circular e destacando as vantaxes do comercio de proximidade. Alimagro ocupará un espazo de aproximadamente 20.000 metros cadrados, consolidándose como un escaparate de referencia no ámbito estatal. A Feira da Maquinaria Agrícola está entre as 10 millores de España, contando con máis de 100 marcas comerciais. O obxectivo principal desta feira segue sendo a promoción do produto estrela da Limia, a pataca. Durante os 3 días haberá mesas redondas, degustacións e a tradicional tortilla xigante o sábado. Ademais, están previstas xornadas técnicas sobre sementes, sanidade e mercados. Por outra banda, a Feira do Comercio Prolimia ofrecerá unha variada programación con actividades para todas as idades, incluindo obradoiros, concertos e degustacións. Máis de 30 comercios locais ocuparán máis de 50 stands, promovendo o comercio de proximidade. O evento terá un momento culminante coa paella xigante o domingo pola mañá.